É para mí un honor participar nestas jornadas, sobre todo porque se iniciaron onte, día 9 de maio, 67 aniversario do triunfo sobre o totalitarismo. O primeiro que teño que dicer neste acto é a miña convicción da actualidade e pertinencia da idea comunista neste século que habitamos. E, ante todo, por unha razón que sosteño con unha tese ben simple. O manifesto comunista, afirmo, é máis válido para hoxe que para o tempo no que foi escrito. Nietzsche chamaba pensamento intempestivo a aquel que non estaba dirixido para ser comprendido na época ou que non ia ser recibido con total inteligencia no momento en que fose escrito. Non foi o caso do pobre de Nietzsche, pero sí no caso de Marx e Engels. Ainda que, sendo destes casos unha verdade a medias, xa que os textos enxergados no seu corpus coa finalidade dunha intervención puntualmente histórica foron perfectamente comprendidos cara a transformación radical da sociedade, culminando na colosal empresa leninista que abriu en todo o planeta o entusiasmo por a consecución efectiva da igualdade. Só un exemplo, entre moitos, para falar simplemente desa igualdade xunguida ademais coa liberdade nacional. A insubornable independencia nacional levada a cabo polo admirado Enver Hoxha. Os textos marxianos dos que falo, Eriso, entre outros, Crítica ao programa de Gotha, Miseria da filosofía, 18 Brumario de Luis Bonaparte, A loita de clases en Francia, a dilatadísima correspondencia que mantiveron Marx e Engels e o debatido manifesto non posúe, como é obvio, somente unha lectura conxuntural, senón tamén unha lectura xenérica e estructural que vai moito para alén do tempo estricto no que foron concibidos e espalhados. O manifesto comunista aventou ben a causa de que contiña unha serie de verdades sustantivas con independencia de que constitúa un documento programático e puntual. Para alén do programa divertido, da conceptualización que estructura e sistematiza a práctica xa en forma de loita de clase obreira e de orientación para a resistencia fronte aos confusionismos tributarios de mentalidades extrañas ao movimento comunista, o que hoxe hai que preguntarse é que facer coa herdanza de Marx. Como subliña Jacques Derrida en Espectres de Marx, cito, somos herdeiros. Iso non quere dicer que recibamos isto ou aquilo, senón que o ser do que somos é, ante todo, herdanza. Queirámolo ou non, saibámolo ou non. Hai que testemunhar o que somos e canto herdamos diso. Unha reflexión a partir destas palabras de Derrida. Quérese dizer, na miña opinión, que herdar non é coller algo que se deixa para nós, senón que supón unha afirmación activa e selectiva. Sabe logo que facer co discurso máis nos tempos do capitalismo xeródico, do tardo capitalismo ou do killer capitalismo asesino, como xa o designamos cabalmente. Un clásico como é o manifesto é unha obra que provoca sintetizar un conxunto de discursos críticos que non acaba nunca de dicer todo o que ten que dicer. A palabra de Marx non contén só un sentido, senón tamén un chamamento, unha violencia, unha decisión de ruptura. É necesario, neste sentido, refacer o manifesto comunista diante da internacionalización do capital que chama a unha nova internacional obreira por riba das barreiras nacionais, pero mantendo a súa independencia. Que os proletarios non teñan patria, esa célebre consigna non contradí en absoluto o dereito de autodeterminación dos povos. Somente quere sanitar. Primeiro,
O proletario non ten propiedade ninguna. Segundo, o Estado-nación non defende a clase obreira da predación da súa propia burguesía. Terceiro, pretende advertir sabiamente contra a manipulación dos sentimentos nacionais por a clase dominante. Certamente, en 1848, data do manifesto, non é 2012. Sen embargo, compre ser ou inxenuo ou canalla para non constatar o cumprimento será das análisis de Marx, mesma evidencia dos seus pronósticos. Primado absoluto da economía, a acumulación tendencial da propiedade, fundamentación absoluta do poder no capital. Tenemos en conta que Marx xa falaba de globalización en 1850 e indicaba, ademais, que xa a propia burguesía sustituíra a explotación velada mediante ilusións por unha explotación aberta, descarada, directa e ampla. Non constatamos a história trágicamente a tal indicación e as súas consecuencias. Non asistimos ao poder do capitalismo salvaxe, da devastación do planeta, de contradicións incontrolables, do desastre financiero e de continuas guerras. Hoxe, máis que nunca, no século XXI, temos que ter como primeira directiva que é posible e necesario organizar a sociedade sobre unha base distinta á propiedade privada dos medios de produción, ao egoísmo de clase, a concorrencias en límites e a guerra. Que a forza inmensa do poder do capital infiltre todos os espazos sociais non debe cegarnos sobre un síntoma, a denegación. Justamente o seu rol principal, o de defensa, o de mecanismo de defensa fronte un fantasma. Se o marxismo estivese de feito liquidado, non sería necesaria a conclusión repetitiva de certificar a súa morte. Se efectivamente se tratase dun morto ben enterrado, non comprirían todas estas posas en escena por os medias nos obsequian. É sabido o comenzo do manifesto. Un fantasma obsesiona Europa. Todas as potencias aliáronse contra este espectro. O Papa, Zar, Metternich e Só. Hoxe tal espectro, lonxe de se disipar, e varias derrotas sufridas, amosa a súa realidade precisamente na denegación da súa existencia. Seguen a existir santas alianzas, que cada un identifique aos tales actuais, aos novos Metternich e Guizot. Desde logo, o que non falta cita é, por suposto, o Papa. O que fracasou foi a conformación do comunismo na ecuación partido-estado, cos seus catro xinetes da apocalipse: evolucionismo, dogmatismo, sectarismo, revisionismo. A consecuencia de todo isto resumiría eu na seguinte proposición con mención axiomática da historia. Non está garantizado nunca que as necesidades da dialéctica coincidan coa ruptura contingente do estoupido revolucionario. Nisto consiste tamén sermos materialistas. O afundimento dun cadáver, esta de sí, o do socialismo real, elevou o seu triunfalismo, o da Santa Alianza da História, ata a histeria. E todos, liberais e socialistas, sintetizan os seus antagonismos en competir por eficacia na sesión do capital e pretenden materializar aquela proposición do ministro de Economía de Margaret Thatcher, cando a caída do mundo. A partir de agora, ninguén ten dereito a nada. A maior parte das descripcións do manifesto, deixemos de momento o seu carácter de convocatoria revolucionaria, mostran a história con brutalidade a súa existencia. E outra volta, fai falta ser ou cínico ou cándido para non o reconocer. O poder estatal moderno non é máis que unha comisión que administra os negocios comuns de toda a clase burguesa. O poder do capital é unha banda clandestina de delincuentes. Ante todo, creo que precisa unha primeira condición a hora de reler o manifesto. Non é outra que a de rachar copazos do derrubo por este. Compre interromper a lógica da derrota. máis que nada porque aquela ruína é un proceso inmanente da historia dos Estados e non da historia da política. O que fracasa coa URSS non é o comunismo, senón a ausencia determinada por variables diversas, non é momento de analizado, justamente dunha política comunista, ainda que a tal ausencia sexa enchida hoxe por capital máis salvaxe. É necesario pensarse que logo
que nós non somos herdeiros do fracaso do comunismo, senón máis ben da dramática constatación da súa ausencia. Por tanto, o comunismo non é absoluto anacrónico. Anacrónico son o capitalismo, o poder da Iglesia, a delincuencia, as oligarquías. Por outra parte, compre ter en conta que estamos nunha fase nova da historia mesma do comunismo. A primeira fase situaríase entre na década de 1840, cando surgiu a revolución en Europa, ata a Comuna de París. A segunda, desde o triunfo bolchevique en 1917 ata o fin da revolución cultural proletaria en China en 1972. E a terceira, ata agora, estamos a iniciar. Xa que logo debemos pensar a chamada crise do marxismo e, sobre todo, tomar os suxeitos desa crise e pensar na súa inmanencia. Isto é, que nós, os comunistas, somos os únicos aptos para falar desa crise. É necesaria unha operación de torsión que consiste en pensar o impensado da historia do comunismo, porque tamén isto facilitará o acontecemento revolucionario. En primer lugar, constatemos o que sucedeu a nivel ideolóxico desde o comezo desa crise, finais da década dos 70 do pasado século, ata finais deste. Pasado por alto o circo, no mal sentido da palabra, non? Dos novos filósofos que non foron tidos en conta máis alá nese medio, o marxismo aguantou ben todos os embates teóricos e sempre foi respetado, salvo por a dereita, que tampouco ten moitos intelectuais, esa dito de paso, senón incluso por aquelas formacións filosóficas que non tiñan o seu, digamos, programa competir directamente co marxismo, pero sempre facían de algún modo sombra, por falar así de un modo rápido e preciso. As consecuencias directas desa crise resúmese en unha: o divorcio entre teoría e práctica. E os colorarios, reclusión da reflexión marxista no ámbito académico e primacía das cuestións filosóficas en detrimento das políticas. Todo isto, acompañado do afundimento do socialismo real, conduciu a un forte sentimento pesimista. Xa que logo esa constatación valeira o marxismo e o comunismo, en suma, do seu sentido revulsivo, convertindo en obxecto da análise universitaria, neutralizando, despolitizando, a fin de contas, destruindo como verdade para devolvelo como mero saber. É dicir, un Marx sen lote de clases, un Marx sen considerarnos explicación, que corre o risco de non ser nada máis que o seu propio estar así fantasma. Obviamente, non hai que cair tampouco no contrario, na ausencia de teorización. Recordemos a Lenin, sen teoría revolucionaria non hai práctica revolucionaria, porque iso dá lugar ao aventureirismo, outra volta ao sectarismo, a sacrificios estériles e a criminalización do comunismo en aras de fornecer a ideoloxía dominante sen tirar absolutamente nada do campo para a nosa práctica comunista. Non perdamos o fío. Nos albores do século XXI, o optimismo está do outro lado. Do outro lado. Vimos como o discurso triunfante e eufórico da economía de mercado e da democracia liberal xa non é que sea como serio, senón que se converteu en dogma. A liberdade codifícase como liberdade mercantil, a democracia como corrupción e especulación. O capital, confiamos nisto, só resistir o ataque da clase obreira, anulando, disipando a súa consistencia, disgregando a súa consunción. A empresa, moito máis que a fábrica, divide os traballadores, creando competencias e rivalidades entre eles. O manifesto xa aludía ao feito de que o capitalismo induce aos traballadores a competir entre eles mesmos. Isto véxose potenciado ao máximo. Técnicas de dirección para empezar a comunicación horizontal entre os traballadores, división entre estables e precarios, entre estes e os parados, entre os mozos e os amenazados pola regulación, entre os inmigrantes e os nativos, etc.
incentívese a libre concurrencia entre os individuos, a socialización das forzas productivas, outra das aberrantes astucias da historia, vístese os hábitos de Thomas Hobbes. Todos contra todos. O poder de clase, voz de tal saúde que hoxe é omnipresente, multiplicador, cun poder de infiltración e perversión evidente. Pero xa non é comúnmente aceptado. Atopámonos no principio dunha nova rebelión. O Deus consenso, ou mellor dito, a tríada mercado, consumo, consenso, a santísima actividade do capital, xa non pasa por norma. A crise actual, profundísima, onde na historia souber, ou mellor dito, a estafa, como moi ben o denominan os indignados, comezou xa a alterar positivamente as conciencias. Problema, entre outros, claro, que para mí é fundamental. A ideoloxía dominante posúe entre os seus fins prioritarios a evacuación da política como práctica de manifestación dun conflito e da interrupción dun dominio, identificando o exercicio da democracia coa pura xestión. As democracias de mercado manténense gracias á despolitización generalizada da poboación, subordinándose aos grandes centros de axuste do capital internacional e multinacional. Esta identificación absoluta da política coa xestión do capital non é xa o segredo vergonzoso que agacharía as formas da democracia. É a verdade declarada coa que se legitiman os nosos gobernos. Que a forza de rebelión dos cidadáns, sen a cal a historia non existe, lección máis indescriptible, se presentase excluída das nosas representacións, implica a exclusión da política, a menos que se quera chamar política a esa pura xestión, cando non ao ruido cívico, porque a prensa e a televisión nos educa en democracia. O espectáculo terrible de guerras programadas sen facilitarnos os nomes dos responsables. O restablecemento xa quedou da política na súa dimensionalidade de subsetivación conflictual é a mellor homenaxe que lle podemos render ao manifesto, o que conleva a combater o mundo configurado na homoxenización do mercado, no fantasma da comunicación cultural instantánea, no universo da democracia crediticia, no superhipotecoide. Isto acabouse. Agora a alternativa máis que nunca é comunismo ou barbarie, que vai moito para alén dunha simple consigna. Compre tomada en serio, non só como unha prescripción, senón como unha descripción científica. Compre defender o comunismo máis que nunca contra ese deus escuro que xa asoma, non precisamente de forma tímida, o seu rostro infame, o fascismo, como vemos en outros países, Francia, Grecia, países nórdicos, de los que ustedes queran engañar. Todos sabemos que os tempos de crise son laboratorio excelente para os totalitarismos. As masas son susceptíveis de ceder ao resentimento, característica axiomática dos movimentos fascistas. Ante todo, a conciencia de sufrir un dano injusto, sumada ao desconhecemento ou denegación das causas, conduce a un auto-odio proxectado. O desexo de que todos estén igual de jodidos que a mí, por menos. Exemplo. Vou distinguir entre dúas, e me explicarei por qué, variantes desa susceptibilidade de masas de clase de pequena burguesía ou clase obreira para justamente para englobar as filas do fascismo. Unha é a homosexualidade reprimida, característica do nazifascismo, como moi ben analizaron, entre outros, Wittgenstein, Teodoro Adorno, Karl Bracca, Slavoj Žižek. Lánzase contra o movimento obreiro e contra sectores da pequena burguesía e contra as mulleres. O sentimento de inferioridade resultante ven da perversión
vendo a falta de conciencia da posibilidade de emancipación concreta, proxéctase na notaxia do pai onipotente, do falo. Do liderato que garantice imaginariamente a alguén inferior para compensar a miseria moral do gregarismo na verdade. Como dicía Freud, dar un paria a figura imaginaria de alguén por baixo dele e investirase dun orgullo ficticio e ultra perigoso. O mesmo Freud e algún dos seus fillos comprobaron en carne propia esa ameaza anticipada. Ele tivo a sorte de poder llegar a Londres. Todos os fillos compartiron o horroroso destino do asesinato de masas daqueles, os judeus, que nese momento preciso, foron elixidos como representantes da civilización para ser sacrificados a ese Deus oscuro ao que aludíamos anteriormente. Para evitar malos entendidos, non se trata de esquecer aos comunistas, son algúns 20 millóns de mortos, e os demócratas ingresaron na nómina das víctimas. O que acontece é que estes foron por razóns políticas, os outros por a simple pertenza a unha raza. Por suposto, tampouco isto quere dizer que estamos de acordo coa imposición dun Estado de Israel en Palestina. Non estaría de máis, que ese Estado xudeo fora creado, ocorre a min, en Baviera. A parte dese lado perverso do que acabo de falar na construcción do fascismo, habría tamén un lado incluído no registro da neurose obsesiva, na angustia de cantidad de individuos ante a idea igualitaria, o que se chama fobia de contaminación. Daí que sectores da pequena burguesía, incluso a clase obreira, por exemplo, paradigmático o éxito do lepenismo na Provenza, se adían ao totalitarismo. Nótese que a orientación teórica da que proveño dá unha importancia analítica fundamental á psicología das masas. De feito, a psicanálise foi cualificada por Althusser como ciencia auxiliar do marxismo. De novo, para evitar malos entendidos, convén indicar que a determinación, en última instancia, é sempre a económica. Acción. O fascismo só pode ser combatido eficazmente por unha fronte sempre de dirección comunista. Xa que a parte de que o Partido Comunista é o convocado para liberar a humanidade toda da explotación, os asistimos ao debalo da socialdemocracia que, por un lado, unha vez caída o bloque socialista, non ten condicións para a súa existencia. E aí radica o desmantelamento do estado de benestar ao que levamos décadas asistindo. Sendo así, a única alternativa política é ou comunismo ou fascismo. Mesmo xa non é preciso reparar na firme analoxía entre o que Marx e Engels chamaban socialismo burgués e a socialdemocracia actual. Libre comercio en interese á clase traballadora, arancéis protectores en interese á clase traballadora, prisións en interese á clase traballadora, os burgueses son burgueses en beneficio da clase traballadora. Unha pequenísima división agora sobre as particularidades. Non podemos obviar o que constitúe a esencia do Partido Comunista e dos comunistas en xeral, que posúe como rasgo diferencial e nuclear a consideración do capitalismo como apropiación do traballo alleo. Que os comunistas apoien sempre todo movimento revolucionario contra o sistema social e político existente non debe facer esquecer, así foi sentado por Marx e Engels, que sitúan nun primeiro plano como cuestión fundamental do movimento a cuestión da propiedade. Isto quere dizer que calquera tipo de reivindicación é apoiada por os comunistas desde a consideración das relacións de propiedade como seu solo natural. Deste xeito, feminismo, ecologismo, nacionalismo e calquera outra particularidade non só serán legítimos, senón que cobrarán forza efectiva na súa auténtica dimensión se asumen a realidade da determinación divisoria das clases sociais.
Quero introducir, por outra parte, unha hipótese absolutamente seria e decisiva para o comunismo do século XXI. Non outra que a concepción do proletariado tal e como a penso. Teño o atrevemento que expone ante os presentes de inverter, de certa maneira, a relación clase obreira-proletariado. Como sabemos, na súa heroíse romana, proletariado alude a aqueles que só posúen a súa prole, justamente para reproducirse e reproducir as relacións sociais existentes. A partir do século XVIII, o significante proletariado mudou varias veces de referente. Robespierre foi o primeiro en considerar os proletarios como clase excluída dos beneficios acadados por a Revolución Francesa nos seus 3 primeiros anos de existencia. Así, reclama na Convención no mes de Ventoso de 1792 a liberación efectiva desa clase esquecida, innomeada ou innomeada. Após Babeuf, pon o dedo na laña. Proletario todo aquel que traballa para todo o conxunto da sociedade sen recibir nada a cambio. Só a pobre subsistencia, justamente para poder reproducir a súa prole e para que esta reproduza a súa vez as relacións de producción existentes. Karl Marx era o primeiro en teorizar ese significante, poniendo como requisito a integración do proletariado na clase obreira como condición subjetiva para a organización do esculpido revolucionario. Pero hai un matiz desapercibido e fundamental. Cando Marx afirma isto, continúa a dizer: integración do proletariado na clase obreira significa nítidamente conversión da clase en partido político. Matiz, reitero, que pasou desapercibido ao meu xuízo. A partir desa condición subjetiva é cando podemos artellar a inversión a terreno da dúbida. No comunismo do século XXI, no que compre incidir é na obriga de considerar ao proletariado non como un concepto empírico, como a suma da multitude dos trabajadores, senón como unha potencia lógica, como operador do acto revolucionario, cusa verdade fai insulpar a ilusión ideolóxica. Como o proceso de subjetivación a partir do cal faise posible rachar coa outra lógica, a do capital e a súa organización da sociedade. E mediante o cal surxe un suxeito irrepresentable na ordenación ideolóxica do mercado mundial, en tanto que toma a democracia en serio. É un dos puntos sobre os que se artella o comunismo. Esta asunción sería se a democracia fai patente a separación entre a inscripción igualitaria da lei e os espacios onde a desigualdade constitúe lei, lección por outra parte inscrita en esencia tanto no manifesto como supremamente no dozoito brumario do Luís Bonaparte. Proletario non é, pois, a esencia común dos obreiros, senón o concepto que se materializa para irromper contra a desigualdade, a conformación subjetiva da asunción da democracia real. Compre ter presente que a clase obreira non é, senón que se constitúe, como se di significativamente nun momento do manifesto. Cito: esta organización dos proletarios en clase en partido político. Reitero. De tal modo que a clase non pode ser comprendida estática ou pasivamente, en si mesma, senón en relación coas outras clases e dentro da dinámica do conflito. Nisto consiste un dos rasgos diferenciais entre o marxismo e a socioloxía positiva. A proposición de Marx, a clase obreira é revolucionaria ou non é, hai que entender neste sentido, en tanto rexeitamento do residuo hegeliano da distinción entre clase en sí e clase para sí, ou tamén na lógica de que as clases só existen na loita, non a preceden. Según sinala Jacques Rancière nun libro chamado O desacordo, proletario non indica ninguna clase ni fracción de clase. Non se confunde con ningún dos actores sociais dados dentro dunha determinada situación estructural. Demais, eu penso, de acordo con Rancière e con Alain Badiou e con maoísmo contemporáneo, que non se trata tan só da subsunción do traballo capital, evidente,
e que obviamente existe como base desta estructura, senón da subsunción de toda a sociedade ao capital. Por tanto, o proletario inclúe como axioma constituinte para tal condición un exceso sobre a propia condición de clase. Que o obreiro sexa algo máis que forza de traballo constitúa a base e a vez aquelo que o modo de produción capitalista non pode soportar, aquelo cusa relación resulta destructiva do mesmo modo de producción. A clase obreira debe tamén dar o paso ao proletariado, isto é, susceptibilizarse como motor efectivo da ruptura co capital. Esa clase, en un principio, se atopa situada no que o primeiro Badiou chama espace de placement, isto é, o sitio natural, ideológicamente claro, porque as razóns son todas históricas, que ocupa no modo de produción, xunto coa súa suposta cultura, costumes, ideoloxía, etc., que é inventado por imposición capitalista. Esa clase debe constituirse en proletariado, é dicir, lo que chama Badiou o lieu, o fora de lugar. Debe deslocalizarse do sitio para ela concebido por a clase dominante. Niso consiste ese exceso na conciencia dun operador de litigio, dun modo de subjetivación que se sobreimpón a toda a realidade das clases sociais. O proletariado, en fin, na miña opinión, funciona aquí como o índice de que simplemente hai un paralelo, un exceso inasimilable, irreductible ao ámbito regulado no espazo social, que interrompa a repetición da historia, a mera reproducción das estructuras vigentes. Hai un lema da Frente Popular Galega: nós somos a clase obreira, nós somos a maioría. É verdade, pero non toda a verdade. Se non nos salen as contas, compra a substitución para facer realidade a potencia proletaria aniquiladora da división de clase. Para os que falan de fracaso do comunismo, insenua ou malintencionadamente, é preciso recordar máis que nunca que existe unha memoria colectiva de todas as conquistas comunistas, por efímeras que estas fosen. Todo o proceso emancipatorio fixo que ese movimento real, chamado comunismo, do que falan Marx e Engels, aínda que intermitente, mesmo ás veces vacilante, persiste. Vou citar, para a reflexión común, unha carta de Marx a Arno Ruge datada en 1843, fisados que a data anterior o que se chama corte epistemolóxico, é dicir, o paso corte entre o Marx humanista e o Marx científico. Cito, carta de Marx a Ruge: entón será evidente que o mundo posúe o sono dunha cousa, da cal lle falta conciencia para posuíla. Será evidente que non se trata de establecer unha liña entre o pasado e o porvir, senón da realización dos pensamentos do pasado. Será entón cando se fará evidente que os humanos non cometan unha nova tarefa. Hoxe, na terceira fase que falaba ao principio, non estamos comenzando unha nova tarefa, senón que estamos levando a cabo de maneira consciente o seu antigo traballo. Que podemos tirar deste texto? Primeiro, non existen derrotas definitivas. Segundo, acaba o xiro total de inversión da dialéctica hegeliana. E o máis importante, estamos a dizer que o novo non existe en pureza, que o novo consiste en facer arromar o antigo, o ideal da transformación, de tal xeito que calquera cambio supón a existencia dun potencial revolucionario latente na situación dada. O cambio político consistiría na actualización consciente da potencialidade histórica. A política digna de tal nome serve justamente para actualizar potencialidades alosadas xa na instancia infraestructural e na memoria da sobreestructura. Dito outro xeito, na articulación entre relacións de producción, lógica da necesidade e a lógica de clases, lógica da contingencia. En consecuencia, a clave consiste no concepto de articulación, é dizer, toda práctica
matemática establece unha relación tal entre os elementos do conxunto, relacións de producións e orden de clases, que a identidade destes resulta modificada como resultado desta práctica. Deste xeito, a clase dominada non só devén consciente de si mesma, non só actualiza unha identidade que devén precisada pola súa posición nas relacións de produción, segundo o esquema en sí para sí, que permanece puramente hegeliano, senón que se actualiza como proletariado por medio desa articulación. Para rematar, e consolte o que veño de expor, o comunismo, repito, non fracasou. De considerarnos que ten a súa visencia, ante todo, diante nosa e non detrás. Sempre ten en conta esa etapa da que falamos. O comunismo, a estora, sí que é unha idea nova en Europa e no mundo. O comunismo do século XXI ten todo que ganar, como movimento de seres humanos que queren acceder a vivir sen precariedade, colonialismo, exposición dos nenos e das nenas a droga, explotación asesina aos traballadores do mundo inteiro, trasplante de órganos, tortura, redes de pedofilia, opresión da muller e unha longa lista que vos podedes seguir. Debemos partir dunha esperanza que non é unha ilusión, a certidume dunha duración, dunha constancia. Mas o comunismo non pasan por mundo como unha teoría e ideoloxía de superficie. Están inscritos na historia na forma dun discurso inédito, imprescriptible. Constitúen o noso presente e non podemos esquecer isto sen esquecernos a nós mesmos, comunistas. O cara bonda para a resolución e proseguir coa política de emancipación que a partir do manifesto fixo posible o pensamento do acceso progresivo a unha comunidade digna de merecer tal nome. E mesmamente, aínda que só fose por razóns de dignidade, compra acordar que o obxectivo chega a ser para os comunistas exactamente o mesmo que o descrito no manifesto. Compromiso total coa democracia, con esos dereitos humanos reais, non por súa conversión en moeda de alcayote, mesmo por unha parte da socialdemocracia, por parte dunha socialdemocracia, que, como dides, que estaba adeo ao marxismo, de que estaba rematando o momento a súa morte un libro cun título significativo, Grandeza de Marx, unha socialdemocracia, digábeles, que vivía no momento a súa morte para o imperio de guerra, que non dubida, en dar a orden de disparar cando a miseria sae do seu quero. Cando menos paga pena intentar ou ter como meta, ainda que só fose como idea reguladora, esa sociedade na que o libre desenvolvemento de cada un é a condición do libre desenvolvemento de todos. Non podemos, se me permite unha consideración ética, defraudar aos nosos devanceiros, desde Espartaco a Rosa Luxemburgo, desde os mártires de Chicago a Moncho Reboiras Nora. Os comunistas estamos obrigados a continuar, e os que nos seguirán na nobreza da idea comunista continuarán a tacalar algo moi simple: que un enunciado desigualitario non só resulte censurable, senón que sexa imposible de formular. Moitas gracias.